O programa Coñece Ourense, que desenvolve a Deputación, levou alumnado do IES Cidade de Antioquía, de Xinzo de Limia, a descubrir San Pedro de Rocas, un enclave turístico e cultural situado no corazón da Ribeira Sacra. É un programa que puxemos en marcha na Deputación hai anos, dirixido aos ourensáns máis novos, e que ten un obxectivo claro, non? Difundir o patrimonio, a paisaxe, as virtudes, bondades arquitectónicas que por todos os recunchos da provincia ten Ourense, porque creo que é importante, reafirma a identidade das rapazas e dos rapaces, por exemplo, que están hoxe aquí en San Pedro de Rocas. Máis de 2.100 rapaces de 16 institutos diferentes da provincia participan no programa Coñece Ourense 2017-2018, unha iniciativa que busca espertar o interese dos mozos e familias por descubrir outras zonas e lugares que non se poden deixar de visitar en Ourense.